A festividade de Todos os Santos e bo tempo existente fíxose cabe máis animada a carreira, que este ano chegou á súa 8ª edición. Baixo a organización do Departamento de Deportes, na proba tomaron parte uns 800 corredores, sumando todas as categorías, dende os máis pequenos ata veteranos, pasando tamén pola modalidade de zapatilla inclusiva. Os primeiros en saír, como sempre, os máis pequenos. Na Praza Castelao estableceuse o punto de saída e de chegada, ofrecendo trazados con diferentes distancias acordes a cada unha das idades en competición. Aínda así, a atención estivo centrada na categoría absoluta. Baixo unha distancia de 10 km, os máis de 400 corredores que tomaron a saída debían dar 3 voltas a un circuito urbano. O vencedor na categoría absoluta masculina foi Pablo Otero, un tempo de 31 minutos e 44 segundos. Por detrás dele entraron Hugo García e Rubén Diz. O primeiro a tan só 9 segundos e o segundo a 27. Na categoría feminina a vitoria foi para Sandra Mosquera. Parou o cronómetro en 37:13. En segunda posición entrou Silvia García e de terceira Rocío Albite. Unha vez rematada a carreira procedeuse á entrega de premios aos gañadores de cada categoría, nun acto que contou coa presenza do alcalde Adolfo Muiños e o edil de Deportes Xusto Ordóñez. A proba formaba parte ademais do circuito provincial da Deputación da Coruña e tamén do circuito Barbanza Arousa.